chega a rotación xa en xogo, como sempre, cando chega o momento da segunda B. O que está aquí a miña esquerda é don Gustavo Varela, que tal Gus? Hola, Óscar. Eu non sei que preguntarte, pero sempre hai un pouco de todo. Sempre isto non é nada original. Bueno, quedámonos sobre todo co recital do Celta B. Sí, eso sí. Celta B, que agora mesmo é o mellor equipo galego da categoría. Terceiro clasificado, fixo un partido espectacular no campo do Somoza, sobre todo uns primeiros 50 minutos, que foron do mellor que se puido ver na categoría. Un partido absolutamente impresionante cun xogador como é Borja Iglesias, en absoluto estado de gracia. Xa veremos, bueno, tres goles anulados, o Celta B, dous goles de Borja. Eu, bueno, estamos vendo esta primeira acción de certo perigo dos Somozas, pero despois dominio total e absoluto do Celta B. Eu temos aquí a Lucas e a Joselu, e eu queríamos preguntar, Joselu, Lucas, Borja, un xogador de 23 que vai a cumprir 24 anos, non sei como vedes, cal é o momento de sair de un equipo filial? Non sei se é unha pregunta fácil, difícil de contestar, porque el veu este programa en xogo, e díxenos que incluso tibera dúbidas de que facer, se continuar unha temporada máis, se non é sub-23, non sei que consello lle poderíades dar a Borja. Bueno, a ver, evidentemente, pues, cuando estás en un filial, pues es difícil cuando a lo mejor no tienes la oportunidad que creas, en este caso al estar en un filial como el Celta, pues salir a una segunda división. Si no tienes oportunidad, pues a lo mejor valora el quedarse en el Celta B antes que salir a otro segunda B. Entonces son situaciones difíciles y solo mejor que él y su familia no sabe nadie. José Lu, y también estiviches no Villarreal. Sí, lo mismo que ha dicho Lucas, ¿no? Yo creo que sabiendo cómo está la segunda B, ¿no?, mejor que en un filial no se puede estar. Encima está jugando, está haciendo goles, pero claro que si tiene la oportunidad de progresar, creo que la va a coger, ¿no? Y si sigue así como está, pues el año que viene lo veremos seguramente en una segunda división. Lo que sabéis es que los que pasan por el enxoco quedan bendecidos, porque les marca goles. Bueno, hay varios casos, así que estaré marcando goles, sí, seguramente. José, Lucas. Goles estamos, asegurados. Ahí estamos viendo un dos goles da xornada, non sei que tal irá na votación, agora non lo dirá Charlie, pero, bueno, unha acción... 37%. Canto? 37%, vai de segundo. Gaña Alex Ares con 41% polo momento. Pois aí estivemos vendo ese primeiro gol de Borja Iglesias, e despois, bueno, xa vimos gol anulado a Hicham, moitas oportunidades do Celta B, despois esta acción rapidísima, o contragolpe, a verdade que foi... É raro, é difícil ver un equipo xogando como visitante que sexa tan dominador como foi o Celta B neste partido, e despois a acción, bueno, que xa certificaba o triunfo. Bueno, sempre o preguntamos a todos os convidados que ven aquí ao enxogo, cando é unha man penalti. Tédelo claro, é o primeiro. En Inglaterra hai unha polémica con isto, Lucas? No, máis ou menos, a ver. Penso que hai diferentes opiniones, pero creo que neste caso é penalti. Non sei, José Luz... Non, sí, totalmente de acordo, porque... Dixo que corta un centro, unha ocasión de gol, e non é sin voluntario, non? Bueno, estamos vendo oportunidades para Brais, outro xogador, bueno, que completou un magnífico partido. Acción xa balón parado, sobre todo na parte final do partido, foi cando lle creou problemas o Somozas o Celta B. Estamos vendo ese remate de cabeza, despois o lanzamento de córner de Iván e ese barullo dentro da área. Bueno, 0-2, vitoria confortable do Celta B, viña de dúas derrotas nos dous últimos partidos diante de Leonesa e Ponferradina, que son dous dos galos da categoría. Aquí, por certo, é unha xogada moi curiosa, porque o árbitro pita penalti por man, pero é unha xogada que, a distancias do asistente, di que ese balón saiu pola liña de fondo. Bueno, difícil velo. Sí, moi complicado. Bueno, nos tiñamos aí 4, 5, 6 cámaras, e tampouco nos acabamos de poñer de acordo se estaba ben ou mal asubiado. Total, 0-2, victoria do Celta B nunha liña fantástica. Pero a interpretación que fixemos do que necesitábamos foi totalmente errónea. Con estes equipos, pois, o normal é perder, e se encima non tes tino cara a portería, pois quedaste con 0 goles, que hoxe creo que merecíamos polo menos un gol, pero bueno, non hai que puñer paños quentes. E con esta actitud, sobre todo con esta falta de tensión, vai ser moi difícil salvar a categoría. Entón, se queremos salvarla, primeiro paso é ter tensión, e despois, se vamos mellorando na organización, pois moito mellor. La realidad es que hoy había que encontrarse con la victoria, y bueno, y sobre todo seguir esa línea
que no solo es buena en los resultados, sino también es buena en el juego, ¿no? Sobre todo valorando que somos un filial y que necesitamos ese juego pues para seguir gozando de buena salud deportiva.